Hola, ¿qué tal? Hola a todos e a todas. Desde aquí, desde Radio Oleiros, un saúdo e damosles unha vez máis a benvida a este tempo de contacto cos libros, coa lectura, a este Todo está nos libros, espazo de promoción da lectura que xa saben, cada semana, cada venres, a cada vez que nos achegamos ao fin de semana, pois facemos en colaboración coas bibliotecas públicas de Oleiros. Hoxe está con nós María José Expósito dende a Biblioteca Rosalía de Castro de Santa Cruz. Que tal, María José? Benvida. Hola, que hai? Que tal? Que tal? Bueno, como cada semana, como facemos cada semana, pois María José tainos dous títulos, usirnos dous títulos para esta semana, con un deles para a xente máis cativa, para nenos e nenas, e outro para adultos, así que, cando queiras comezamos, e comezamos pola xente miúda. Pois con moito placer. Estamos aquí, mira. Para os máis pequenos da casa traigo un libro que se titula Operación Frankenstein e que está escrito e ilustrado por Fermín Solís. A editorial é a editorial El Patito. A verdade que na última compra de libros infantís me chamou moito a atención este libro. É un libro editado en galego e non solamente me chamou a atención polo texto e polos valores que conta no libro, sino tamén polas ilustracións que son maravillosas, as ilustracións deste extremeño Fermín Solís, que se estreou como debuxante con unha excelente trayectoria dende o ano 2004, onde foi recoñecido no Salón do Cómic de Barcelona como un dos autores revelación dese ano. Tamén despois, no ano 2010, pasou a ser Premio Nacional de Cómic e mellor novela gráfica por Buñuel en El laberinto de las tortugas, un cómic que tamén temos nas bibliotecas de Oleiros, un cómic para adultos. O título decías Operación Frankenstein, non? O de hoxe, sí, Operación Frankenstein, pero ese infantil, que co que ganou o mellor o premio a novela gráfica no ano 2010 foi Buñuel en El laberinto de las tortugas, que é un cómic de adultos. De adultos, sí. O libro de hoxe, este de Operación Frankenstein, a verdade é que mistura un pouco o estilo do cómic, da novela gráfica, e a estética do que nos chamamos álbum ilustrado, non? Isto que agora se leva moito para os nenos, para que lles chame moito máis a atención, non? Que ten moito dibuixo e a letra é como moi chamativa, non? Nos encontramos con tres protagonistas, Boris, Víctor e Elsa, son tres irmás, e son os rapaces pois moi listos e moi despertos. A verdade é que nunca se aburren, porque se non están a estudar ou facer os deberes, axudar nas tarefas da casa ou están a matinar pois algunha trasnada, pero non son trasnadas ao uso, non son falcatuadas, por así decirlo, senón que as súas historias rematan con inventos do máis orixinais. Isto foi o que aconteceu un día en que Boris, o máis cativo dos irmáns, baixou o lixo e no contedor do lixo ve que sae unha man. Claro, a curiosidade moveuno e meteuse no contedor a ver o que había máis abaixo. Eran os restos dun bello manequín, un bello manequín que seguramente algunha tenda do barrio tiraran ao lixo. A Boris gustoulle, así que o subiu para a casa. E o velo, os irmáns, Víctor, o maior, recordou unha película que vira non fai moito tempo e que falaba dun doctor que creaba unha criatura moi especial con partes de corpos humanos, así que como esta criatura conseguía o doctor que cobrara vida, eles decidiron tamén reconstruir o manequín para ter un monstro na casa, non? Estamos a falar, por suposto, claro, da película do Dr. Frankenstein. A partir de aquí, pois, os nosos protagonistas tirarán de imaginación, de algunha que outra travesura, e, sobre todo, pois, moita colaboración entre eles, non? Usando, pois, obxetos cotiáns, completar o corpo do seu Frankenstein particular. Claro, eles o que queren é que o monstro cobre vida, así que o intentan, e o que consiguen é que casi se electrocutan eles, non? Isto fai que a nai
se incomode e eles decidan desfacerse do monstro. Así que o levan ao parque onde eles xogan no barrio, pero o día seguinte o manequín desapareceu. E deixo aí a historia un pouco para que os lectores o lean, porque todavía continúan. O manequí ten cola, non? A verdade é que é unha historia moi divertida, chea de esencia, en a que eu garantizo a intriga e a sorpresa. Ademais, seguro que os lectores máis novos pois escacharán de risa coas ocurrencias dos protagonistas, non? Seguro que os saben apreciar, ademais. Efectivamente. Ademais, aparte de eso, eu destacaría, sobre todo, que amosa unha gran independencia e autonomía nos nenos, sabes? Son capaces de solucionar problemas sin un adulto ao lado. Eu creo que a súa obra ten o valor, sabes, ao final resulta que a súa obra ten un valor asegurado, non? Bueno, e además, polo que dixo, os protagonistas Boris, Víctor e Elsa, pues, bueno, son rapaces bastante modélicos, non? Baixan o lixo, axudan nas tarefas da casa, bueno, eso... Sí, sabes, o sea, aí hai valores a ter en conta, non? E despois, algo que a min me chamou a atención é que a nai, o sea, os pais non aparecen máis que nun momento determinado donde sí que hai un certo peligro, hai un conflicto, sabes? Efectivamente, é dicir, os pais deixan facer, simplemente están como un pouco como vixías, non? E tamén se ve que teñen dereito sobre eles, é dicir, ríñenlles, entonces os rapaces, pues bueno, deciden desfacerse do manequín, non? Pero, por outro lado, pues desfrutan dunha libertad plena para desenrolar a súa imaginación. E destacaría tamén unha cousa que é a ausencia de estereotipos de xénero. Elsa, que é unha nena, e participa exactamente igual que os seus irmáns na transformación do Frankenstein particular, non? Dos nosos protagonistas. Claro. É importante tamén que nestas historias destas historias dirixidas ao público infantil, pois precisamente que se vayan desaparecendo, non, eses tipo de estereotipos de xénero. Esos estereotipos de xénero, non? Eso pon en valor pois todo, a inventiva, a iniciativa dos protagonistas, eles se entusiasman, planean, intentan, buscan, se equivocan, porque a cousa está aí, que a veces tamén se teñen que equivocar, non? Pero ao final pues, rematan convertendo o seu soño en realidade, non? É un conto, a mí me parece que moi gracioso, que é moi fácil de leer, e ademais eu hasta o recomendaría para ler nunha noite destas de inverno, sabes, nunha noite de Samaín. Claro. Bueno, operación... E sobre todo o recomendaría pois para nenas e nenos inventores e inventoras, monstruos, científicos, tolos de todas as idades. Claro. Operación Frankenstein, a partir de que idade máis ou menos recomendamos? Mira, eu digo a partir de 8 anos, é un libro que a partir de 8 anos os nenos poden lelo. O temos nas bibliotecas de Rialeda e Santa Cruz. Moi ben. Bueno, pois esta sería a recomendación que nos faz para a xente máis nova, para a xente cativa, esta Operación Frankenstein, que además, como nos adiantaxe, é unha historia divertida e que seguro que merece a pena. Merece a pena. E logo para adultos, cal sería a recomendación desta semana? Pois traigo un libro de literatura inglesa, Mujeres excelentes, a súa autora é Bárbara Ping, e a editorial é Gato Pardo. Foi editado no ano 2016, a verdade é que esta editorial o ano pasado levou a cabo a reedición e recuperación de obras de algúns escritores ingleses pues bastante interesantes, como o caso desta escritora Bárbara Ping, que viviu entre os anos 1913 e 1980, que a verdade é que se pode considerar como unha das figuras fundamentais da literatura inglesa da segunda mitad do século XX, non? Eu creo que a súa obra pode considerarse tan interesante como a da afamada Jane Austen, non? Ou Elizabeth Bowen. Bárbara Ping estudia literatura inglesa e traballa durante bastantes anos no Instituto Internacional Africano de Londres. Esta experiencia, o comento porque desta experiencia de onde xurde a aparición de protagonistas antropólogos na súa obra, como se pode comprobar mismo nesta novela, non?
que hoxe recomendo. Foron, as súas novelas máis coñecidas foron publicadas nos anos 50 e tiveron un éxito bastante considerables. Pero, curiosamente, despois esta escritora caeu no esquecemento e non foi ata o ano 1977, pouco antes da súa morte, cando un crítico inglés, David Cecil, e o poeta Philip Larkin, cando reivindicaron a súa obra, non? O que orixinou pola parte da escritora de Bárbara Pin a publicación dunha nova novela, Murió la dulce paloma. En España foi editada por Anagrama e Lumen, pero os títulos editados están a día de hoxe descatalogados, polo que a edición de Gato Pardo é unha boa noticia, porque de outro xeito non pasaría desapercibida, non? En España non a coñeceríamos. Mujeres excelentes é unha novela costumbrista, xénero inglés por excelencia, e a protagonista é unha xove, Mildred Ladbury, que tamén actúa de narradora. É unha muller solteira de ao redor duns 30 anos e que vive soa no Londres da posguerra. Vive sola desde fai pouco tempo porque acaba de morrerlle o seu pai, vicario anglicano, non? Mildred ten o seu traballo, pero tal vez por esa historia do seu pai cura, pois ocupa o seu tempo tamén en diversas tarefas da parroquia. A verdade é que cando empezas a ler a novela, nos primeiros capítulos dá a impresión de que a autora pois pretende que consideremos a protagonista pois simplemente unha muller solteira, intelixente e observadora, sí, pero ao mesmo tempo pois bastante tímida e insegura, e que ten asumido ese papel na sociedade un pouco de muller solteira, non? Ainda que, según vas lendo, deixa entrever a idea de que Mildred non descarta en algún momento atopar o amor da súa vida. Pero realmente, según vas pasando páxina, este concepto pois cambia, non? A lectura vai avanzando e vemos como a autora pois vai a desenrolar, por eso a mí, a verdade, me gustou moito, porque parecía que ao principio era unha novela pois un pouco vana, non? E, sin embargo, despois a autora pois desenrola o papel da protagonista. Efectivamente. E fai evolucionar, convirte a Mildred nunha persoa que escoita, colabora, e, sobre todo, pois soluciona, non? Que, pois eso, nos anos 50 non era como moi normal, non? En unha sociedade conservadora como é a inglesa, non? Pois ben, o círculo de amigos íntimos de Mildred pois redúcese ao vicario da parroquia e a súa irmán, cos que pasa as tardes de colaboración na parroquia ou na hora do té, non? Sen embargo, o que abre novas perspectivas na novela é a presencia duns novos veciños no edificio de apartamentos onde Mildred vive. Isto fai que se trastoque a tranquila e organizada vida da nosa protagonista. Aparecen, por un lado, os Napier, que son un matrimonio un tanto atípico, formado por Helena, antropóloga, unha muller culta e inqueda, definida incluso na novela como pouco feminina, en fin, un pouco, non sei, o sentido tradicional da palabra. Que vive para as súas investigacións e os seus viaxes. Helena está casada con Rocky, que pertence á mariña inglesa, e que é un xoven pois bastante atractivo, que lle gusta coquetear co sexo contrario, non? Tamén chega ao barrio unha nova veciña, chamase Alegra, o nombre xa o di todo, e acaba de quedarse viúva, non? A viúva Alegra. Vai a coquetear tanto Rocky con ela como Alegra co vicario solteiro da parroquia, non? En fin, son protagonistas totalmente diferentes, o sea, son personaxes que son totalmente diferentes da nosa protagonista, non? Pero, sen embargo, a ela chamanlle atención e traba facilmente amizade, non? E incluso se vai a chegar a producir pois como unha corrente de axuda e de influencia nos dous sentidos, non? Isto fará que aparezcan situacións que retraten a realidade dos personaxes que no fondo pois se debaten entre os seus propios sentimentos e os convencionalismos
da época, non? É unha novela que eu creo que está moi ben narrada, é fresca e áxil, a pesar de que a escritura é moi cuidada, hai unha boa traducción. A mí me parece que é unha boa traducción, ainda que, bueno, eu non entendo moito de traducións, pero, bueno, polo que lees, che dá a impresión que están moi ben as ideas que sacas, están moi ben transmitidas efectivamente, que che transmite, dache a impresión de que é o que quere transmitir a autora, non? Ten un sentido de humor, un fino sentido inglés de humor na narración, e, por suposto, fai un magnífico retrato social da época. Eu creo que os lectores disfrutarán coas inseguridades de Mildred, que, por outro lado, eu afirmo que é unha brillante protagonista, non? Unha brillante, e ademais que se vai a encontrar inmersa en un montón de asuntos ao seu arredor, incluídos os de índole sentimental, para quen lle guste ese tipo de lectura tamén. Bueno, e unha maneira tamén de descubrir a esta autora inglesa, esta Bárbara Pín, ¿no? Efectivamente, a literatura inglesa que é moi boa, e que además dá gusto lerla, porque eu cando leo así a escritores ou escritoras inglesas, a mí me levan como a unha paz interior, escriben así como moi, a mí, como eso da campiña inglesa, sabes? Da sensación un pouco eso, desa sensación de bucólico da campiña inglesa, efectivamente. Muy ben. Este libro... Sí. ¿Dónde temos esta novela? Esta novela, Mujeres Excelentes, o temos na Biblioteca de Santa Cruz e na Biblioteca de Oleiros. Ajá, moi ben. En Santa Cruz, en Oleiros, é onde poden atopar efectivamente esta novela. Moi ben, pois Mujeres Excelentes, de Bárbara Pín, é o título que nos recomenda María José para esta semana. Efectivamente. Como sempre, se non lles gusta, pois busquen outro que seguro, ou se non lles sucire moito, pois seguro que haberá algo nas bibliotecas de Oleiros que lles interesa. Comezamos ano, estamos comezando no ano, bueno, pois xa están en marcha tamén as actividades das bibliotecas, non? Aí preparando todo. Pois sí. Estamos a piques de empezar xa as tertulias, non? Pois sí, as actividades as estamos preparando, todas as bibliotecas neste momento están abertas, preparando as actividades que empezarán en febreiro, as actividades infantiles, para os coles que empezarán en febreiro. Además, este ano o Antroido o temos xa aí. Sí, está aí a porta da esquina, sí. Aí, entonces empezaremos cos obradoiros de Antroido, non? E despois, como ti ben decías, José, para a semana se retoman as tertulias que tivemos as vacacións agora do Nadal, precisamente aquí en Santa Cruz, donde se inician, o luns, día 15, comentaremos o libro de Jesús Carrasco, Intemperie. Entregaremos o de Patria, de Fernando Aramburu, que se comentará o día 29 de xaneiro, que, como sabes, é o libro máis lido nas bibliotecas, nas librerías, eu creo que o máis vendido deste ano, non? Tal vez debido ao tema, a temática, e tamén a que é premio Fernando Aramburu, foi premio nacional de narrativa no ano 2017, non? Todo o mundo habla do libro fala do libro de Patria. Moi ben, e nada, e xa están tamén todas as bibliotecas xa funcionando con normalidade, nos seus horarios normales e demais. Sí, están todas as bibliotecas abertas. Perfecto. Pois nada, María José Expósito, moitísimas gracias como sempre, un placer que nos acompañaras esta semana. Moitísimas gracias a vos, que é un placer estar aquí cada semana. Igualmente, hasta a próxima. La semana que me toca, vale. Exacto. Hasta la próxima, María. Hasta la próxima, gracias, José. Chao, gracias, chao. Hasta luego.